Un máis unha igual a 2 é o título da mostra colectiva que os lucenses Xesús Vázquez Rerego e Carmen Prado presentan hoxe neste espacio coa clara intención de emocionar a un público necesitado de emocións e experiencias inolvidables. Simplemente agradecer, como dixo Pepe, a confianza depositada polos artistas na sala de exposicións do Liceo de Noia. Desde aquí queremos seguir mantendo o noso compromiso pola difusión da cultura, da arte, de todas as expresións artísticas, como así o vemos facendo. Desde aquí quero agradecer tamén o traballo que fai Pepe a hora de coordinar os diferentes artistas que queren ou que solicitan expoñer a súa obra no Liceo, que é un regalo para todos os socios do Liceo, para toda a vila de Noia.